O proxecto do Gran Montecelo volveu ao pleno, pero nesta ocasión debido á moción presentada polo Partido Socialista da cidade centrada na gratuidade do parking desta infraestructura. Polo tanto, traemos hoxe aquí unha proposta que non permite ambigüedades. Ou se está a favor da gratuidade ou se está a favor da privatización. Ou se está cos que defendemos unha sanidade pública de calidade ou se está co Partido Popular. Non hai término medio, non hai excusas. Este é un tema que vai afectar a centos de miles de persoas, traballadores, traballadoras, doentes, pacientes ou familiares. E creo que é bo que todos saibamos onde estamos. Nós témolo moi claro, nós queremos que sexa gratis. Porque ese servicio tamén forma parte dunha sanidade pública de calidade. E por iso solicitamos do resto dos grupos desta corporación que manifesten a súa posición sobre este asunto e apoien a proposta do Partido Socialista, nada máis. Unha moción que non apoiaron nin dentro do PP, nin dentro do BNG, quenes consideran que é o momento de sumar e non restar e, polo tanto, apostar por un hospital público e de calidade. Resumo, eu comprendo que, hai xente, porque naceu cando naceu, asinouse antes da campaña electoral, pero levaba xa meses de traballo atrás, porque iso creo que empezáramos en xaneiro, se non me acordo mal, levamos 4 ou 5 meses traballando no convenio, verdad? Aquí aprobouse por unanimidade, eu comprendo que haxa que non lle guste, ou porque se retrasa, ou porque se adianta, ou porque a ver se meto algo, pero non poñamos, non comprometamos, non poñamos problemas a un proxecto que costou moitos anos sacar adiante. Moitas gracias. Creo que temos que tirar todo para adiante. Salimos aquí no seu momento con un acordo por unanimidade. Espero que sigamos adiante neste compromiso porque, bueno, se a única pega que se fai este proxecto é o tema de definir o aparcamento, isto quere dicir que o tema do hospital, neso estamos todos de acordo. A min iso é o que me preocupa realmente. Por lo tanto, nos imos votar en contra pola cerrazón e o carácter que ten tan pechado desta proposta do Partido Socialista. Un pleno de hoxe que estivo movidiño e onde Hernández e Lores tiveron un pequeno enfrontamento despois de que o alcalde pedise silencio na sala aos funcionarios do Concello. Ao mellor, non todo o que se fai está ben e que hai xente que pode criticalo. Ao mellor, ese exercicio fai que vostede mellore un pouco máis, non? Está referindo. Señor Fernández, quero saber a que se está referindo. Se está referindo a que no pleno se pode interrumpir aos concelleiros? Non, eu estou referindo ás críticas. No, a que se está referindo? Estou referindo a que vostede ten a piel moi fina. O que lle interesa referirse. Vostede ten a piel moi fina cando se lle critica, señor alcalde. Ten a piel moi fina cando se lle critica. Entón, eu simplemente lle dou un consello. Se o quere seguir ben e se non, siga vostede por esa ruta. Unha moción a do PSOE que se rexeitou cos votos a favor do PSOE, Marea e Cidadáns e os votos en contra do Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego.